A colaboración entre a Garda Civil de Boiro e a Policía Local de Rianxo permitiu a detención nesta última localidade de dúas persoas como presuntas autoras dun delito contra a saúde pública. Foi no marco da denominada Operación Maquineiro. O operativo, iniciado xa a primeiros de ano, posibilitou desartellar un punto importante de venda e distribución de droga, que mesmo xeraba molestias e alarma social entre a veciñanza da zona. No transcurso da operación, durante un control nun vehículo no que viaxaba o suposto suministrador, os axentes do Instituto Armado localizaron unhas 3.000 doses de heroína, uns 2.000 euros en moeda fraccionada e dous teléfonos móviles. Tamén detiveron a un colaborador, mentres realizaba o suministro de diversas sustancias a toxicómanos da zona, incautándolle tamén unhas 10 doses de heroína, 3 móviles e un patinete eléctrico, co que ao parecer se desprazaba. Tras estas dúas detencións e coa autorización do xulgado de primeira instancia e instrucción número 2 de Padrón, realizáronse tamén varios rexistros nos seus domicilios. Na vivenda do presunto suministrador, os axentes localizaron unhas 155 doses de cocaína. En o do suposto colaborador, atopáronse 1.170 doses de heroína, 140 de cocaína, 219 doses de polen de hashish, 75 doses de marihuana, 12 doses de MDMA, así como tamén outros obxectos empregados para a manipulación da droga, unha pistola de fogueo e uns 10.000 euros en moeda fraccionada. As actuacións realizadas foron remitidas ao xulgado de primeira instancia e instrucción número 2 de Padrón, que decretou o ingreso en prisión e sen fianza para un dos dous detidos.